Un ano máis estamos aquí a celebrar o Día da Clase Obreira Galega, a rendirlle homenaxe a eses dous traballadores, Daniel e Amador, que foron asesinados pola policía franquista no ano 72, e tamén para facer desta data un símbolo da loita da clase traballadora galega en defensa dos seus dereitos nacionais e dos seus dereitos de clase. Para nós, o Día da Clase Obreira Galega non foi un día, non ven sendo un día de celebración, ven sendo fundamentalmente unha data reivindicativa. E este ano, máis que nunca, ten ese carácter reivindicativo. A crisis económica, unha crisis que non veu provocada precisamente polas condicións laborais da clase traballadora, está a xenerar unha situación moi difícil para a nosa clase. Perda de postos de traballo, reducción de salarios, en moitos casos mesmo a perda da vivenda, levando a moitos traballadores e traballadoras a unha situación de exclusión social. O capital, a patronal, está a aproveitar a crisis económica para levar adiante recorte de dereitos, para reducir nos salarios, para privatizar servicios e empresas públicas, para reducir as pensións. En definitiva, está a promover todo un conxunto de políticas que o que buscan é incrementar os beneficios da capital, do capital a base de empobrecer a clase traballadora. Pero o capital non lles chega con eso. Non só recortan dereitos e precarizan as condicións laborais, sino que mesmo intentan debilitarnos para que non teñamos capacidade para responder ante estas agresións como clase. Individualízanse as relacións laborais, desregulas o mercado laboral, intenta rematarse cun arma fundamental como é o dereito á negociación colectiva. Intentan tamén, e se hai reivindicación nese sentido, de rematar con outra arma fundamental na clase traballadora para defendernos como clase, para defendernos colectiva e solidariamente, como é o dereito de folga. Queren debilitarnos, queren deixarnos reducidos a unha situación prácticamente de esclavitude. Recorte de dereitos, recorte de salarios, incremento de beneficios, debilitación e desorganización da clase traballadora. Aí están os obxectivos fundamentais destas políticas económicas, destas contrarreformas laborais promovidas por institucións como o Fondo Monetario Internacional, o Banco Central, a Comisión Europea, e postas en práctica por gobernos como o goberno español e o goberno galego, da man do Partido Popular, da man dunha dereita con fondas raíces franquistas, da man dunha dereita que sigue defendendo un Estado español profundamente centralista e que siga defender os intereses de clase moi claros, que son os intereses da oligarquía financiera. Pois ben, compañeiros e compañeiras, a isto hai que responderlle ca organización e ca movilización dos traballadores e traballadoras. A isto hai que responderlle exixindo outro tipo de políticas que sexen realmente favorables aos intereses da maioría social. Políticas que si existen. Si se están a facer este tipo de políticas é porque o que se defenden son os intereses da banca, os intereses das grandes multinacionais, non porque se estega a defender os intereses da maioría social. Nós levamos desde o principio da crisis reivindicando outro tipo de políticas. Un exemplo das mesmas. Frente á especulación ca débeda pública, nós defendemos que o Banco Central Europeo cumpra realmente o seu papel de Banco Central e compre directamente a debe dos Estados. Frente a políticas de combate do déficit público pola vía de reducir do gasto público, nos defendemos co combate contra o enorme fraude fiscal que comete fundamentalmente a banca e as grandes empresas. Nos defendemos outra política fiscal para que realmente paguen máis aqueles que máis teñen.
Nós defendemos a reducción dos gastos militares e reducir e retirar as aportacións que fai o Estado á Iglesia. Hai, polo tanto, outras políticas que facer, o que pasa que non queren facelas. Igual que defendemos máis investimento público, igual que defendemos os servizos públicos, o ensino, a sanidade, a asistencia social, ante o intento do capital e do goberno por privatizar aos mesmos. Polo tanto, si se poden facer outro tipo de políticas, pero para iso, compañeiros e compañeiras, temos que conquistala a través da nosa organización e a través da nosa loita. Desde o inicio da crisis, así que vimos defendendo a necesidade desa movilización e vimos defendendo a necesidade de que temos que dar a batalla por modelos económicos e sociais máis xustos para a clase traballadora. Por iso nos levou a estar en permanente movilización, tanto na rúa, nas empresas, a estar promovendo folgas xerais como a que foron a do 29 de setembro do 2010 ou a do 27 de xaneiro do 2011, que tuvemos que promover a CIGA en solitario aquí en Galiza para atacar un intento de mudar un sistema público de pensións mínimamente digno. Por eso a CIGA promovimos e promovemos a folga xeral do 29 de marzo contra esta reforma laboral. Compañeiros e compañeiras, desde os sucesos do ano 72, o Movemento Obreiro Galego fixemos moitas movilizacións en defensa dos nosos dereitos e pola millora da nosa calidade de vida e das nosas condicións de traballo, non só para a actual xeneración, sino tamén pensando nas xeneracións futuras. Agora vemos como por parte do capital e da dereita intentan tirar abaixo todo ese modelo de relacións laborais, todas as conquistas que fixemos ao longo destes anos a base de moita loita e de moito sacrificio. Intentan levarnos a unha situación de fai 50 anos atrás. Non podemos permitilo. Temos que darlle contestación social a todo isto. E, sobre todo, temos que tirar ensinanzas moi importantes para todos os traballadores e traballadoras. Non é casual que se estea a producir o que se está a producir nestes momentos. No ano 1972 existía o mesmo sistema económico, o sistema capitalista que hai no ano 2012. Mudouse o réxime político por un réxime de dictadura a unha democracia parlamentar, monárquica. Pero o sistema sigue sendo o mesmo, o que nos obliga a estar permanentemente na rúa defendendo os nosos dereitos, o que nos obliga a estar permanentemente na rúa defendendo dereitos fundamentais como o dereito á vivenda, o dereito a un posto de traballo, o dereito ao ensino, o dereito á sanidade. E iso é así porque este sistema económico non garantiza os dereitos básicos á clase traballadora. Por iso, compañeiros e compañeiras, temos que asumir a necesidade de loitar por modelos económicos e sociais que realmente sexan democráticos, que sexan xustos, que sexan solidarios, que estén ao servicio da maioría social e non este modelo económico que está ao servicio de unha minoría que é a oligarquía financiera. Pero ao longo destes anos tamén vimos que, a pesares de que en Galiza levamos moitos anos con un sistema autonómico, ese sistema non está a servir realmente para millorar as condicións de vida dos galegos e galegas, para pôr en práctica realmente un modelo económico e social moito máis xusto e solidario. E os nosos sectores productivos siguen estando atacados, os nosos sectores productivos siguen a perder capacidade productiva, os nosos mozos e mozas siguen a emigrar,
a nosa cultura, o noso idioma sigue a estar atacado todos os días. Por eso, compañeiros e compañeiras, temos que reivindicar para Galiza, temos que reivindicar para a nosa nación competencias básicas en materia fiscal, en materia laboral, en materia industrial, en materia financiera, en materia cultural. Temos que reivindicar para a nosa nación a capacidade plena de decidir sobre aquilo que lle interesa aos galegos e galegas. Temos que reivindicar para a nosa nación a súa plena soberanía nacional. Compañeiros e compañeiras, ninguén nos vai regalar nada. Objetivamente, a clase interesada en mudar este sistema económico por un modelo máis xusto e solidario é a clase traballadora. Polo tanto, a nós nos corresponde estar ao frente desa loita social e o combate contra este poder establecido tan antidemocrático e tan antiobreiro. Por eso, compañeiras e compañeiras, o día 29 de marzo a folga xeral ten que ser un éxito, ten que ser un clamor popular contra estas medidas antiobreiras e ten que ser un clamor popular reivindicando políticas que fagan posible ese novo modelo económico e social ao servicio da maioría. Compañeiros e compañeiras, o día 29 de marzo, todos a folga xeral. A loita continúa. Viva a clase obreira galega, viva a CIGA!